Boas tardes a, a todos e a todas Bueno, gracias primeiro por estar aquí en este evento en A presentación desta de, de volta eh, cicloturista que vamos a ter Que explicará despois con detenimento o presidente do clube en que consiste Eu quero darvos a benvida primeiro ao concello de Gondomaria A Participar deste deporte tan maravilloso e atractivo como é o ciclismo Esto quero darlle as gracias tamén ao seu presidente do clube, porque o clube de de ciclismo eh de Gondomar foi fundado en 1995, Estuvo a punto de recentemente desaparecer, pois entre outras cousas por unha falla de de xente que quixera afrontar este reto e que seguira eh e que continuara con con este deporte e ca súa xestión E o 7 de febreiro de 2015 esta, esta nova directiva eh, asume o reto de afrontar, de coller o clube prácticamente en caída libre e ser quen de, de levantalo. Xa tuveron un evento deportivo significativo ademais en este Concello hai cousa de un mes escaso ou dous meses, non chega, 21. o 21 de xuño me dicen. E agora teñen outro reto importante que é unha, unha proba organizada por o clube que xa vai por camiño da bueno, 16 edición eh, dunha marcha cicloturista do Concello de Gondomar. Por lo tanto, xa levan 16 anos organizando isto por experiencia que non sexa. E este clube, tiña que decir que, bueno, sempre foi un referente importante do ciclismo a nivel galego, chegando incluso a ser un dos máis eh, solventes. Últimamente había perdido bastante auxe, pero, sin embargo, está reflotando, está arrancando con forza grazas a, a esta directiva. Esa teño aquí anotado, eh, pois mira, teñen un club, do seu momento era dos... Eh, donde había máis federados en Galicia con 61 membro, había quedado en 24 e agora xa están en 41. Ben, pois isto eh, é significativo. Para que estamos aquí hoxe? Bueno, sencillamente, para facer a presentación do que pode ser e vai a ser unha das marchas cicloturísticas máis, máis relevantes da zona que a vamos a facer o 6 de setembro, e que logo o seu presidente dirá incluso que itinerario sigue e as características desta de proba. Eu non quería deixar pasar a oportunidade primeiro para felicitar deportivamente a Gonzalo Aguiar e a Ezequiel Mosquera que van a participar eh, en, esta, en esta proba. Eh, Gonzalo Aguiar, que está aquí á miña dereita, é un orgullo telo aquí, e ademais é un orgullo telo eh, como galego e como ciclista da zona e logo tamén nos dará unhas palabras e bueno, sin máis, animarvos a todos a participar a axudar do que poidades eh, dentro do Concello desde a Concellalía de Deportes que dirixe a súa concelleira Núria noso, o noso apoio o ciclismo, o noso apoio incondicional ao deporte e sempre va a topar, dende logo, unha institución cercana e unha institución comprometida co deporte. Podedes contar con elo e podedes creernos. Vímbolo facendo así desde que somos goberno, xa hai máis de dous meses, e de feito unha proba máis é que estamos aquí, estamos colaborando co club en todo o que eles nos pidan eh, e poidamos facelo. Eu, en primeiro lugar, quero lle dar as gracias ao Concello, porque a verdade nos leva apoiado en todo o que levamos feito hasta ahora. Quero lle dar as gracias tamén a Gonzalo, porque, aparte de ser un gran deportista galego daqui da Ciudad de Olívica, eh, pode ser que... que como, como explicaría, vamos a ver que aparte de ser un gran deportista galego, como deportista, foi bo deportista, chegar onde chegou non é fácil, e como persoa é mellor ainda que deportista. Non, si temos alguna, dúbida, el nos guía, lle preguntamos calquer cousa, el nos dá os seus consellos, e a verdade, estou moi agradecido, porque parte de que de que podamos facer isto, boa parte de culpa ten el. Despois, a marcha levábase dous anos sin facer. Quisemos recuperala. Fixemos unha unha carreira máster para darlle un pouco de de relevancia ao club. Facía, creo que a última que se fixo foi unha copa de diputación no ano 2005, no 2003, no 2005, tivo unha unha copa de diputación de de Pontevedra, aquí no no concello de Gondomar. Eh, nada, a prova consta, sale do Concello ás nove e media da mañan da, donde se farán as inscripcións será no pabellón de deportes de oito a nove, donde se recollerán os dorsales eh, e eh, se farán as inscripcións dos que queiran anotarse no día sempre cando estén federados, os non federados non podrán anotarse nese día porque xa hai que mandar o seguro eh, as fichas con, con anterioridade eh, o recorrido sale de Gondomar eh, pasa polo Concello de Nigrán, por Ramallosa, Bayona, Olla, a Guardia, Tomiño, súbese no tramo libre que comeza en Tebra hasta o alto do Montalolla, pasando por Couso e Alto San Antoniño, e despois vai xararse carretera de Prado, Morgadáns, Peitieiros, Couso e volta a Gondomar, se entregaran os premios na, na Alameda de Gondomar, e ali lle rendiremos o homenaxe a tanto a Gonzalo como a como Ezequiel. Bueno, más que nada agradeceros tantos halagos por parte de aquí de mi amigo Soleiros y bueno, él siempre me pidió consejo y yo cuando es una cosa de ciclismo me gusta asesorar y, y ayudar en todo lo que puedo o todo lo que sé y hay que dar las gracias al culturista Guadalmar pues bueno, por, por en este caso hacerme un homenaje, que es el primero que me hacen <laughs> eh, y, y por la labor que está haciendo por el ciclismo que es muy importante. Eh, retomar un club que, como dijo el señor alcalde, era un club muy importante y unos años, pues bueno, parecía que se venía abajo. Que yo ya conozco a su padre desde hace muchos años, que era el que llevaba el tema, y parecía que se había muerto. Y bueno, en este caso lo ha retomado Soleiros y lo ha llevado para arriba y, y en poco tiempo, pues bueno, hacer una, retomar a la marcha, hacer una carrera, hacer un campus para los chavales, que eso es muy importante, sobre todo para los chavales y de ciclismo, eh, pues nada, yo todo lo que vuelvo a repetir, todo lo que me pida y pueda ayudar desinteresadamente, lo voy a hacer. Y, y bueno, no sé qué decir más, porque realmente eh, yo soy enamorado del ciclismo, por supuesto. Eh, eh, estaremos aquí el día 6, a ver, esperemos que haga buen tiempo y, a ver si podemos disfrutar de la marcha, que es lo más importante, que no haya caídas y disfrutar todos.